A Asociación Cultural Mares da Fin do Mundo e o Concello de Ribeira veñen de suscribir un acordo para celebrar a Mostra Internacional de Cinema Documental na capital do Barbanza. O festival trasladase a Ribeira para conseguir unha maior proxección tras os últimos 4 anos desenvolvéndose en Outes. A misión da mostra que é a defensa da pesca artesanal e do medio ambiente mariño, dentro do punto de vista da cinematografía, o que lle interesa é ter maior audiencia, lóxicamente chegar a maiores públicos, e polo tanto se abría unha ventana de oportunidade co Concello de Ribeira que nos interesaba moito. E por outro lado tamén, porque non cabe dúda de que si Carnota e Outes están completamente vencellados ao mar, que vamos a decir de Ribeira, que é un concello cunha tradición mariñeira que non históricamente, tradicionalmente, etnográficamente, o sea, existe unha relación do mar e Ribeira amplísima. Aínda non hai data oficial para a celebración da mostra, o que é seguro é que será o segundo semestre do ano en tempada baixa para favorecer a afluencia de visitantes. Dicirvos que se fará nun momento do ano de baixa actividade. Queremos, dende este goberno municipal, promover as actividades en épocas onde os turistas non veñen tanto, para favorecer que a poboación de Ribeira teña, en primeiro lugar, unha actividade para realizar no seu tempo de ocio, pero tamén con esta mostra queremos atraer visitantes en época baixa. O festival nacía en 2018 no Concello de Carnota coa fin de poñer en valor o medio ambiente mariño e a pesca artesanal. En 2020 daba o salto a Outes, consolidando o formato e ampliando a súa duración ata as 5 xornadas. Sabemos que a Mostra de Mares de Fin do Mundo é unha mostra, como dicía, de grandísima calidade, que o Concello de Outes está moi agradecido e temos o privilexio de ter visto medrar, dar esos primeiros pasos ao longo dos últimos 4 anos, e tamén sabemos que esta mostra, agora nesta nova etapa, nesta nova vida que inicia no Concello de Ribeira, pois ten moito que aportar á cidadanía tanto dos concellos de Ribeira como de Outes. Agora busca ampliar a audiencia atraendo a novos públicos co seu traslado a un concello máis grande en termos poboacionais e con ampla vinculación co mar.